era visto. A casa pintada. Teño un problema, amigos. Como Carmucha pintou a casa por fora, agora Elvira quere pintar a nosa tamén. Oh, normal. Un desastre, home, porque en vez de estar eu pintando, podía estar aproveitando a miña vida como unha persoa de ben, facendo cousas de proveito, sans. Pero, Elviriña, se hai nada que pintamos na casa, mira, canto hai? A casa non se pinta desde que eu estaba preñada do Kevin. Pois por eso mesmo, Non hai tanto tempo, cantos anos ten Kevin? Non sabes os anos que ten o teu fillo. Non me cambies de tema, que xa che vexo, Elvira. Xa o de menos, Elvira, por favor. Sabes que eu teño moitos datos na cabeza, muller, que non dou retido toda a información. Pero, por favor, non me fagas pintar a casa, por favor, A casa píntase, non hai máis que falar, Moncho. E vai buscando unha cor bonita e elegante con clase, Que a Pandorca de Carmucha pintou a súa de cor vermello inglés. Que pensará? Que máis que a nós? Dixo nada, Xa me estás buscando unha cor bonita, eu que sei. Azul ultramar? Creo. E alá fun eu comprar a pintura. Pero, carallo, non sabedes lo que gusta o azul ultramar ese. Un dineral. Vese que o traen da lado do outro lado do océano, de Bélxica ou de Holanda. Pero o chino Yun, que sempre está en todo, deixoume a moi bo prezo unha pintura que tiña por ali que lle sobraba. El chamoulle dragón dourado. Pero para min que é o color este dos chalecos reflectantes. O caso é que é moi barata e a min gústame. Estou seguro que a Elvira tamén lle vai gustar. Que? Bonita, Unha cousa con clase, elegante. Como quería Elvira. Que fixeches, Moncho? Que? Gusta, che, cariño. Imos a lambexa de todo o lameiro. Lambexa? É a cor máis horrible que vin na miña vida. Veñen de toda a parroquia a mirar para a casa polo fea que é. E mira que é difícil en lameiro, bueno, todo é a facerse. Eu non me penso facer a isto, Xa estás cambiando. Iso que foi? Iso foi o quinto coche que se estampa contra a casa. Quedan deslumbrados os conductores e veñense contra aquí. Xa hasta os paxaros se estampan. Ai, mira que foi. Que? Ai, como mola a cor nova da casa, Ves? É preciosa. Bueno, díxoche un pouco cego que xe un pequeniño problema para aparcar, pero por lo demais está bastante guai, Cambia a cor, xa o revéntote, Mamá, pero para que vas cambiar a cor? Se a cor da casa é preciosa, mamá. Mira unha cousa, o cuánto hai que comprar un horno, mamá, que o vello escaralloso un pouco, pero eu estou ben, mamá, eu non teño problema ningún. E por que iso de rúas? Porque... Mamá... Alá fun eu comprar outra cor e pintar a casa outra vez. É que lameiro non hai sitio para os innovadores, non se deixen innovar. É unha desgraza, home. Ora tiven que comprar unha cor sen sustancia, neutra, que non val pa nada. Pinteina da mesma cor que tiñamos antes. Estouche moi contenta, Moncho. Si, señor, non é azul ultramar, pero tampouco é esa cor horrible de antes, Pois eu vexo aburrida e convencional. Que tonterías dis, home? É unha cor decente. Pois a mí non me convence, Elvira. A ver, que di esa cor de nós? Que di? Nada. Dos que vivimos nesta casa non di nada. Di que somos unha xente coidadosa, que nos gusta ter a casa limpa. Non di nada, Elvira, non di nada. Di que somos uns aburridos, uns convencionais, que non temos espírito. Vaya, que estamos neste mundo por estar. Mira polo que lle dou agora pola filosofía. Filosofía. Si, pois ti sigue cos teus convencionalismos, muller. Pa ti é moi fácil falar. Esa pintura non di nada de min. Esa cor non ten nada que ver comigo. Eu busco algo máis. Teño que atoparme na pintura. Teño que atoparme como ser humano, como pintor. Teño que buscar a cor apropiada para min. Desde logo, Moncho, desde logo. Non podías deixar a casa como estaba, non? Non podías deixar esa cor normal, que a casa estivera como a de todo o mundo, non? Claro, sí, como a todos, como a todos. Ti vive no teu mundo, Elviriña, vive no teu mundo sen cor, sen luz, sen vida. Por favor, cho pido, Moncho, sácame esas cores que me volven tola. Por favor, cho pido. Sempre igual, sempre coartando a miña parte creativa. Pero ti non ves que xa estás outra vez, Moncho, que te obsesionaste con todo e agora estás obsesionando co mundo da pintura. Sácateme deso, Moncho, non te obsesiones.
que me obsesiono. Eu, que me obsesiono. Non vou obsesionar eu con nada, home. Por favor, que cousas se lle meten na cabeza. Como non lle pintes a casa de branco outra vez, Elvira, vas ter unha boa. Para ti é moi fácil falar, Lino, Ti non vives o meu sufrimento. Ai, como me gustaría ser como a vos. Vivir na ignorancia, dándovos todo igual. Pero eu teño que atopar as cores da miña vida. Pois déxate de parvadas, Moncho. Déxate de parvadas. O que tens que facer é deixar a casa co ladrillo cara á vista, que así non pagas a contribución, mam. Ou podes cubrila de conchas de moluscos, que vai moi ben para a humidade. Alicata, Moncho, alicata. Alicata, de arriba baixo, alicata. E logo xa estou farto de convencionalismos, non? Xa non se trata dunha cor ou doutra. Trátase de min, da miña vida, da luz, da perfección. Ou cortar a orella como a Mozart o pintor, ou do aceite de girasol. Que tipo, Si, hombre, ti anda pintando ben a mona que ainda has quedar cego como quedou. Elvira quere pintar a casa outra vez. Píntaselle a casa outra vez, home, por favor, teño unha gran idea. Don Anselmo, despois se quere, pinto a nave. Tío Bar, Puscas. Alá, señores. Mi madriña como está. É normal que está casado con Elvira que logo ya quitar esa idea da cabeza. Que tolero. Desta vez Elvira ten que estar contenta. Acaba de almorzar dunha vez. E ti, quítame esa merda desa pintura da casa que temos a todo o lameiro rindo de nós. Sempre se rindo vanguardista, O que fai algo avanzado. Que prefires, ter a casa sin pintar? Co ladrillo á vista, como a todos. Prefiro ter a casa sin pintar e sen recebar antes de tela así. Canta incomprensión, Mira, Monchiño, por favor, píntame a casa normal dunha vez e ti axuda teu pai. Vale, mamá, e deixa a miña man, que... Canto te defraudei eu? Ao principio pensei que Kevin ia coartar a miña liberdade artística, pero non. O tipo doi unha visión persoal, pero moi interesante, A ver como reacciona Elvira. Seguro que este toque de xuventude e de atrevemento vai ser do seu gusto. Moncho! Ou non. Pois, digoche a verdade, Ramoniña, que eu xa non sei que vou facer. Cada vez que lle digo algo da pintura, pinta a casa dun xeito máis estrafalario. Si, a verdade é que a última vez se pasou un pouco. É que eu xa non sei que facer para quitarlle esta obsesión, filla. E nós en Transilvania temos dos métodos para quitar calquer tipo de obsesión. Un deles, quizás o máis efectivo é o empalamento. Empalar as persoas. Pero eu creo que neste caso é un pouco excesivo. É un método moi drástico. Si, vos sodes moi de empalar, pero eu creo que é pasarse un pouco. O outro método que temos é... Que deixame falar con el. Papá Moncho, tes que deixar de atormentarte con iso da pintura. Pa ti é moi fácil falar, Ramona. Ti tampouco me entendes. Pois claro que te entendo, papá Moncho. Pero tes que deixar de atormentarte con iso que tes ti de artista e con iso da pintura. Tes que te deixar libar. Estou seguro que as túas cores están no teu corazón. Tes que te guiar polo que máis queres no mundo. E sacar para fora esas cores que tes aí no corazón. Só tes que sacalas para fora, papá Moncho. O meu corazón, os meus sentimentos. Que sentimento? Creo que xa sei a que te refires, Ramona. E vouche facer caso. Vou pintar a casa das cores que de verdade me saen do corazón. Estaba claro o que tiña que facer. Pintar a casa coas mellores cores do mundo. As que máis quero. Mirade, mirade. As cores do Deportivo, é que non podía ser de outra maneira. Pero mira, antes que todas esas tolerías que me fixo, prefiro quedar así, Os cientistas de Lamiro non opinan o mismo, mamá Elvira? Pero polo menos quitouselle esa obsesión. Xa, ata a próxima. Ay, iso sí. Kevin Percebeiro. Ben sabedes que nesta casa somos moi devotos de Santo Churrasco. Pero outro día pasou unha cousa curiosa. Resulta que don Anselmo esqueceu na nave unha bolsiña cun quilo de percebes. E non puiden facer outra cousa que desviálos para a casa e invitar a familia. Normal. E vos diríades que isto se come. Come. Pero se nos queres non pasa nada, Ti de cabezas a nocilla que xa nos encargamos de Mascona e dos percebes. Pero si ten unlle e todo. Tamén teñen uñas porcos e ben que roen nela. Mira, que faz así, nene, mira.
Así, mira. A ver, pero- Colles así, que coita mamá o que che di. Así, abres así Sí. e comes. Aí. Que... ¡Ay! ¡Uy, uy, uy! ¡Ay! ¡Ay, qué rico! Pero... ¡Ay, qué rico está esto! ¡Ay, ay, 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 ay! ¡Ay, pero qué rico está! ¡Ah! Vamos. ¡Sí que me probar eso! Ahora no se pica a uña, cabrón. Vaya manicura, vaya manicura. ¡Ay, pero... ¡Qué rico! Que maravilla, Meu pobre. Dixo que nunca na vida probara nada tan rico, Normal, porque a nocilla e o chourizo é o máis sofisticado que comeu ese chaval na vida. Tamén dixo que a partir de agora non ia probar outra cousa que non fosen percebes. Aí xa tiven que tomar eu cartas no asunto e explicarlle un par de detalliños. Xa, porque veñen de fora, non? Non, home, non, os percebes son daqui de Galicia. Sí, e por que son tan caros? Porque non son fáciles de coller. Xa é que corren moito, verdad? Porque para ter ese sabor teñen que correr... No, os percebes están parados ali quietos nas rochas, pero non nos pode coller calquera. Oh, xa sei. Faiche falta un carné, non? Claro, faiche falta un carné como no videoclub, merda. Pois sí, mira, sí, exactamente, faiche falta un carné. Sí, e nós, como non temos carné, ala, adeus percebes, así que veña, de cabezas a nocilla outra vez. Non, papá, non, non podo, Non, papá, que agora que probei ese sabor é que... Agora non podo vivir sin ese sabor, papá, que non podo vivir sin eles. Non, que... Mira, vos te digo unha cousa, Vou ir por eles, Vou ir por eles que con carné ou sin carné, pero non podo vivir sin eles. Vai, tranquilo, home, tranquilo, che vai dar algo, tranquilo, respira. Como imos deixar que se convirta nun furtivo, Moncho? E que queres, Elvira, que queres? Ou furtivo ou vendo o coche para comprarlle percebes, ti me dirás. Ademais, o choio de furtivo é moi bo para un camándolo a comer. Mira, ou vender calcetins polas feiras adiante nunha furgoneta ou furtivo, ti me dirás. Polo menos comeríamos percebes de cando en vez. Correcto. É que non me convence, home, é moi perigoso. Polo menos terá que facer un cursiño ou algo. Sí, mira, sí. Mañá mesmo apunto en furtivismo básico 1. Pero, por favor, Elvira, non digas borradas, anda. Fala con el, Moncho, explícalle que isto é moi perigoso, que ten que ir con cuidado, que non pode facer tolerías. Sí, home, sí. Voy falar eu de perigo a un chaval que anda nun quad cheo de cuba libres hasta arriba, de botellón en botellón. E xa me veño. Parte que sei eu de percebeiro. Nada, non sei nada. Claro que outra cousa non, pero en Lameiro o que sobran son expertos. Vamos a ver, Kevin José. O de percebeiro furtivo é un dos oficios máis perigosos do mundo, E máis antigos, Que antes de haber percebeiros profesionais xa había percebeiros furtivos. Os calese non ten lógica, por tanto ten. Kevin, aténdeme ben. Para ser percebeiro non vale calquera. Sí, no, Lino, pero estou disposto. Se hai que arriscar a vida por algo que sexa por algo que merece a pena. Aí falou, sí, señor. Tanto Fórmula 1 e tanto deporte extremo. Se te queres matar, polo menos que sexa indo aos percebes. O percebe nace un debate con forza auga, entende? Sí, eso sí. Sí, vale. Ben, entón, o asunto é o seguinte. Ti tens que chegar rápido, vale? Sí. Fozas carrasqueta, Sí, collelo sí. bicho Vale. e marches antes de que volva a auga. Entendido? Vale. Pues nada, pues yo creo que con esto ya está. Que mira, tengo unas ganas enormes de empezar, así que voy para la cama para que sea pronto mañana. Vale, venga, chao. Érgese cada día co sol e non llevemos o pelo ata a noite. Unha bendición, amigos. Claro que aos 4 ou 5 días xa empezou a cambiar. Que tan camaleón saiu o meu rapaz, Venga, hasta luego, parrocho. ¿A dónde pensé que vos? ¿Dónde pensé que vos? Vamos a tojar la vida en las rochas para que te comas velas, mon. Esto no va a hacer. Un respetiño, que son teu pai, que che meto unha orellada que che cambio o acento da costa de vez. Ay, vas a cambiar, cambias sí o cambias, vas a cambiar. Ti como momento cambiar de canal para poder ver los fútbol. Esto como momento que vas a hacer. Anda, marcho, venga, hasta luego, almirante Che Guevara. Venga, hasta luego. Hai que recoñecer que ata ten graza o condenado, Nunha semana colleu as mañas todas do percebeiro,
Menos, por suposto, a de coller percebes. A toda agora ni el primero. Pero sacando ese detalle, o resto tiño todo. Golpe de agua é moi traicionero. A pouco que te despistes vas a acabar dormindo coas nécoras. Kevin, vas ti só ou tes compañía? Eu non quero compañero ningún, porque o sitio onde vou polos percebes sei non eu só. Porque se non vas outro día non hai percebes. Cala a boca, payaso, cala a boca, que maldito percebe trouxeches hasta agora. Pois se non nos trouxen era porque non eran bons de coller. Porque a ver, hainos como a puños. Se levas 2 semanas, Kevin. Algún terás que ter apañado, non? Cago no funcionario, pero ti que pensa que son patacas ou que carallo pensa que é? Ti tes idea de algo desto? Claro, para ti é moi fácil como estarse aí, que vas a ver ti. Pero non ves que eu son unha vida asido. Estou xogando todo isto, é un baile entre a vida e a morte. Entendes? Ti que saberás? Que vas a ver ti? Sabes ti algo aí apoiado aí na barra? Claro, que vai saber el? Que vai saber el? Non ves que ten esa paja todos os meses, tes tu sueldo todos os meses e un mes de vacación. A que sí? Cago na coronación. Tranquilo, Kevin, tranquilo, non te ofusques, que ben sabes o burro que pode chegar a seguir. Non sei. Bueno, marcho que... Teño que marchar, que vai cambiar a marea. Un amareluxo. A verdade é que un percebeiro impón certo respeto, Kevin o imbécil pasou a ser Kevin o percebeiro. Un tipo ao que ninguén lle tosía e que mesmo espertaba inusitadas fantasías. Estou pensando eu, Moncho, que se cadra o teu Kevin podía ser o protagonista dun documental. Un documental? Non da televisión? Eso é imposible, Lino, que o sabe todo o mundo, home. Onde vichete un documental que non tivese como protagonista un cocodrilo que zampa un ñu que vai camiño do Serengeti? Home, por favor. Eso era antes, buscas. Agora os documentais fanse de calquer carallada. E Kevin, que irades que non, é o primeiro e único percebeiro da historia de Lameiro. Sí, señor. Sei cazacho, ten razón. A Lino hai que recoñecerlle que ve máis alá que todos nós, moito máis. Un documental. Pois sí, señor, home. Coa morea que de televisións que hai agora, seguro que se plexan por botar o documental Kevin José, o percebeiro. Agora, nada máis que había que convencer o protagonista. Date de conta que despois podes ir á televisión de Galicia, e quen sabe, se cadra igual acabas coñecendo o Xabarín. A ver, que non che digo que a mí non me apetece ir, papá. Que non che dicen eso, pero é que eu son un home de mar. É que sabe un home de mar de televisións. Non sabe nada. Mas ten, Kevin, que non hai nada que saber, home. A día de hoxe os documentais vanse prácticamente sós. Sí, ou que pensas que os cocodrilos que papan nos ñus están pagados pola comisión? Que va, home, que va, xa están ali. O documental é un choio, prácticamente, é un choiazo. Ti o que tens que fazer é levar un móvil e gravar todo o que faz. Pero ti crees? Claro que sí, home. Ti guíate por min, quen sabe disto? É máis, se non, xa levas contigo a Milucho, é que chegará a ver con ese móvil que ten camazá podre por detrás. Vouche facer caso, pero non te aseguro nada. A ver se a María nos deixa traballar. Día e medio despois, citounos no salón para ver a estrella do seu documental. A min pareceu algo rápido demais, pero que sei eu da industria do documental? O básico. O vídeo paseno do móvil paseno ao ordenador. E despois do ordenador paseno á televisión. E agora é onde vide ver vos. Vale? A ver, play. A esta. Pois para coller os vos percibiños o que temos que facer é atopar unha pedra onde dé un mar fuerte como esta, que este agua moi peligrosa, isto é moi peligroso ter que facer isto. Entonces, coño, pois é o que ten o dos percibes que ten a súa dificultade, o peligroso que ten, se non podo ser, que había moi mala marea, Bueno, pois isto é todo de Kevin Percebeiro. Aí está, se finí, se acabé, que? Gustamos ou non? A ver, escoitade, non ten a mesma carga dramática que ten os documentales dos cocodrilos. Non ten a mesma, pero para ser o meu primeiro documental, pois non está nada mal. Que vos parece? Non? Para que relatar aquí un episodio máis de violencia, amigos? Digamos que a nai lle quitou de golpe o acento da costa. Que era visto. O tipo volveu de cabezas ao churrasco, faltaría máis. Agora sí, grazas a esta peripecia,
Afeccioneime moitísimo aos documentais de crocodilos. Que tan simpáticos son e que maneira teñen de paparnos miús. Elvira Camioneira. Non sei se vos falaría algunha vez de meu curmán Paco, o camioneiro. Eu penso que sí, un tipo espelido de carallo, Mirade, teño aquí unha foto que lle fixeron no camión. Que guapo, O caso é que lle quitaron o carnet 3 meses por... E agora pediu-me a min que lle fixera a ruta. Xa me gustaría. Que me dera ter o carnet de camión. Xa me dirás ti pa que lle piden un carné aos camioneiros. Pa que? Que fácil que é levar un trailer, coño, que che aparta todo Dios de diante. Xa, ande, pero aquí... É que vai ser o próximo. Un carné para avións. Peiladinho, non vai ser que vostede bata cunha nube. Pobre Paco. Te digo, Moncho, que a millor... Mira, por favor, non me veñas con historias. Pobre Paco. Non digas pobre Paco como se dixeras calquera cousa. O tipo queda na casa, arruinado. Ali no desguace. É o peor que lle pode pasar a un profesional da ruta, home. Mas por iso digo que a millor era... Dis ti. E falas por non estar calada. Caso é que eu non lle podo botar unha man porque non teño carné. Pero eu sí. Ti, é que me contas con eso. Ti tes carné? Eu teño carné de camión desde que traballei de brigadista no Concello. Mira, por que non mo dixes antes en vez de estar aí calada como un cuco? Vou chamar a Paco a ver se precisa que lle faga. Date quieta aí, vai chamar a Paco para aquí. Que queres conducir ti un trailer? Hombre, sí, habráse visto unha muller guiando un trailer criminal. Por favor, Elvira, por favor, apartarse de aí, que veño facer a compra do meu trailer. Cuidado, que me meto de culo. Ia chamar a Paco por se precisaba que lle fixera algún recado, pois que non pode coller o coche. Pero agora sí que vou coller ese trailer, Moncho. Agora sí. A culpa xa é miña por non ter a boca calada. Sabedes que podería dicir agora mesmo, non? Efectivamente. Era visto. Levo 2 días que prácticamente non a vexo, viame. Arranca a primeira hora e ata a madrugada non volve. É a vida da ruta, Monchiño, sabes? Sacrificio total, home. Sí, sacrificio seguido, Non pode quedar na casa limpando e fregando 12 horas e vai pola autostrada diante de restaurante en restaurante. Por non falar dos bares de chicas. Cala da boca, home, que saberedes vos. Carallo, ya ven. Busca, un mai unha copa de caña que parece que traio algo de sono. E ti que? Non lle tiñas que dar a comida ao rapaz? Sí, o que pasa é que pasei por aquí mirar se había cartas. Moi ben. Ves comer con nós? Eu xa comín, Moncho. Ti que pensas? Que na ruta temos horario de señorito. A 1:30 xa estamos botando a farias. E de volta a ruta. Veña, págame isto, Moncho, E os platos pregadiños, Sí. A logo. Ai, mamaiña, que mullerada. A verdad que as mulleres sentes de maravilla poñerse o volante dun trailer. Que estirazo que teu, Moncho. Estirazo que teu. Vale, sí. Estaba algo cambiada, non digo que non. Pero o que non teño claro é se o cambio foi para ben ou para mal. E o mellor de todo son os menús especial camioneiro. Mira, teño ovos da casa, chourizo picante, patacas ás gallas. E sempre primeiro un plato de cuchara. E bótalle. Que sei, Elvira. No, bótalle, home. Eu non sei, coño. Home, pois 6 euros, mira que barato. E xa me dixeron que os hai de 5. Mais para baixo de Astorga, alá, nas planicies de Castela, que... Que carallo é iso? A radio do camión, non podes pasar. A radio nin que niño muerto. Mira, non tendes pa un triste móvil, é que os regalan, coño. Os móviles son para civil. Vou ver que... Sí, hola, aquí Elvira, cambio. Home, Klaus, que tal? Sí. No, non podo, xa estou na cama. Ai, que tan pillaban es, Klaus. Veña, déixate, vémonos mañán. Un biquiño, chao. Klaus é alemán. Ven buscar laranxas a Valencia e dá un desvío por Benavente para verme. Di que cando me ve se lle encenden os pilotos. Que tes, Moncho? Teño sono. Vale. Antes non o sabía, pero agora xa o sei. Estou farto do novo chollo da miña muller. E xa postos, tamén estou farto de facer de ama de casa. Cociñar para un adolescente consúmete vivo, Veña, que a ti sempre te gustou moito a nocilla, veña.
Xa, pero non a todas horas, Tamén me gusta comer outras cosas como patacas, ovos, torta, saladilla rusa. Vale. Pero agora tomas nocilla, vale? Pídocho por favor, ó. Mañán falamos de outros menús máis variados. Cando vai volver mamá? Eu que sei, fillo. Eu que sei. Ti agora toma nocilla, vale? Pídocho por favor. Menús variados a 5 euros. Amigos alemáns. Bares de chicas. Sabes que? Eu non volvía nunca, me cago en tal, nunca. Pero agora, come. Mentres na casa se instalaba a miseria, a miña Elvira vivía a vida que todos soñamos algunha vez. Que digo soñar? Non hai soños comparado con eso. Mirad, aquí empeza a contar a viaxe, Onte fun da Riosa a Guijuelo pasando por Valdepeñas. Esta viaxe, eu soñaba, home, por favor. E hoxe subo pola Ribeira del Duero despois de parar a comer o cochinillo en Segovia coa cuadrilla de... Xalillo, por favor, para xa. A ver como acaba. Como acaba, xo sei eu, pusco. Tá logo. Le aí, a ver, hasta o final. Vai. Mira que teño eu épocas de amargura, Pero nunca na miña vida estiven tan triste como agora. Nin tampouco tan seguro do que teño que facer. O venres pola noite, Elvira estaba comigo fronte á televisión vendo o luar. Se cadra, por última vez na vida. É que nin o luar me fai chiste, oiches. Ti sabes que por aí adiante non saben quen é Pili Pampín? Ignorantín. Moncho, que tes? Ti... Queres que saque o xamón que caeu do camión? Non, deixa estar, Elvira. Eu quería falar contigo agora no descanso. Mira unha cousa. Esa vida que levas... É boa, Boa non, carallo. É mellor que a boa. Coñecer o mundo, comer fora todos os días, beber con amigos diferentes. Eso é o que soñei eu sempre, pero para min. Pois mira, precisamente... No, déxame falar. Mira, eu agora que estás feliz, quero que sigas así. Entendes? Quen son eu para impedirche que sexas feliz? Non, ninguén. Agora das unha maleta aí fora que as túas cousas e marcha, Elvira. Xa non tens que volver cada 4 días. Marcha e tan siquiera manda unha postal. Unha postal, eu non te pido máis. Pois, o que eu che quería decir, Moncho... É porque aí non te preocupes, El roendo nocilla con chourizo é feliz, que a memoria que Dios lle dou logo xa a olvidar de ti. A min xa me ha de costar algo máis, pero bueno, tanto ten. A ver, Monchi, ti queres vir comigo no camión? Non me cambies de tema, Elvira, non... Claro, non vou querer que me dera, pero... Pois dimo, home, dimo. Mira, a ver unha cousa. Eu, a partir de mañá, teño 4 días libres. Colles unha maleta, arrancamos os dous por esas planicies de Castela. Imos ver aos amigos da Labañeza. Eña, ali, vin la vida loca. Que? Veña, que? Claro, alegría. Aí está. Estivemos 4 días a todo gas por Castilla adiante. Labañeza, Benavente... De Pili Pampín non saberán nada, pero de matar porquiños pequenos cun prato así no jañote, sábeno todo, amigos. Os 4 días máis felices da miña vida. Pero claro, como todo avó, rematou. Sí, amigos, sí. Aos 4 días, Paco recuperou os puntos e nós volvemos á rutina do día a día. Era visto. Que ganiñas tiña de estar na casa. Non o creeredes, pero chega un momento que tanto cochinillo entupe. Iso é como a nocilla. Eu nunca pensei que o ser humano puidese dicir isto, pero a nocilla aburre, Cariño, se botas algo de menos de todo aquilo, dimo, Dimo e fago o posible por... Que? Me xa o que vei co que máis me gustaba. Mira, parte. Aí sí, a ver. Atente. Atención. Aquí Elvira de Moncho chamando a Paco. Escoitasme, Paco. Alto e claro, Elviriña. Que tal vai todo? Como está o tuzariño de Kevin? Mande mamá. ¡Ven, tío Paco! ¡Muy bien! ¡Echamos muy bien, Solta. ¡Cambio! Vou camiño de Zamora. Elvira, non sabes a última. A panda de Benavente está falando de facerche unha estatua na rotonda da gasolineira. Irás a inauguración, non? Por suposto, Paco, contare comigo. Imos pechando detalles. Veña, falamos, cambio e corto. Non, é para maiores.